última senda cultural deste 2019. Hoxe despedimos o ano dende un dos puntos máis importantes destas datas, o mercado. Así que se queredes coñecer todas as actividades e eventos culturais desta fin de semana, estade ben atentos porque comezamos. Comezamos a senda cultural falando da programación de Nadal. Todos os concellos celebrarán esta fin de semana diversos eventos enmarcados nestas festas. Un dos máis importantes é cada ano a visita do Apalpador e da Palpadora. O Apalpador e a Palpadora continúan coas súas tradicionais visitas na provincia. Mañá a Palpadora estará no Grove ás 12 e pola tarde visitará a Carpa de Nadal de San Senso ás 5 e Ribadumia ás 6:30. O domingo a Palpador trasladarás ata a Praza do Concello de Baiona pola mañá e a Gondomar e ao Porriño pola tarde. As súas visitas rematarán o martes 31 de decembro. Deixamos a programación de Nadal e pasamos agora ás exposicións e o facemos cunha que está dispoñible no Pazo da Cultura de Pontevedra, o segredo da Ponte do Burgo. Esta mostra foi posta en marcha polo Concello de Pontevedra para celebrar os 850 anos da concesión do foro á capital da provincia. Esta exposición é interactiva e conta cun videoshow e unha unidade didáctica sobre a historia da cidade. Os que se cheguen ata o Pazo poderán descargar unha aplicación para interactuar cos contidos e realizar un xogo de construción. Ademais, o protagonista do xogo é un personaxe inspirado no Loro Rabachol. A mostra estará dispoñible no Pazo da Cultura ata o 2 de febreiro. En Pontevedra podedes visitar tamén esta fin de semana a exposición Galaicos, un pobo entre dous mundos. O obxectivo de Galaicos, un pobo entre dous mundos é dar a coñecer o patrimonio arqueolóxico e cultural de Galicia, pero máis concretamente da provincia de Pontevedra. Esta mostra chega a historia da nosa comunidade entre dúas épocas, o crepúsculo da Idade de Bronce e o século VI. Ademais, esta exposición funciona tamén como un nexo de unión entre o Atlántico e o Mediterráneo. E todo grazas a todos estes obxectos arqueolóxicos orixinais emblemáticos. Esta exposición divídese en 5 ámbitos cronolóxicos e conta con máis de 60 pezas. Ademais, nela ofreces información sobre algúns acementos da nosa provincia. Galaicos, un pobo entre dous mundos estará disponible no 6º edificio do museo ata o 2 de febreiro. Seguimos no Museo de Pontevedra e falamos agora da exposición Inventio Mundi. Na mostra Inventio Mundi, Galicia nas vías extraoceánicas, século XV e XVII, faise un percorrido pola Galicia navegante. Ademais, con esta exposición producida polo Consello da Cultura Galega, comemórase o 5º centenario da saída da expedición Magallanes-Elcano, que completaría a primeira circunnavegación do planeta. Inventio Mundi poderá visitarse ata o 14 de xaneiro no edificio Sarmiento do Museo de Pontevedra. E xa que visitades o Museo de Pontevedra, podedes achegarvos tamén ata o Café Moderno Fundación de Pontevedra e desfrutar da mostra Conde de Arte. Últimos días para desfrutar da exposición Conde de Arte, unha ollada infantil á colección de arte da Fundación máis contemporánea. Esta mostra é unha montaxe deseñada e concibida para nenos e nenas dende un punto de vista pedagóxico para achegar a arte aos máis pequenos. Aquí os rapaces poderán coñecer os conceptos e temas presentes ao longo da historia da arte, dun xeito lúdico e a través dunha selección de obras contemporáneas da colección de arte da Fundación. Conde de Arte poderase visitar ata o vindeiro 11 de xaneiro, de luns a venres en horario de 5:30 a 8:30 e os sábados tamén de 11 a 2.
máis populares da última semana é unha que está disponible no Castelo de Soutomaior. Un soño chamado Soutomaior amosa a versión máis intimista de María Viñals e do seu marido Enrique Lluria. A mostra está dividida en 4 ámbitos sobre a vida cultural, a familiar, o Sanatorio Lluria e as circunstancias da perda do castelo. A exposición, comisariada polo historiador Diego Piai, presenta paneis explicativos para situar as persoas visitantes no contexto da época. Un período no que pasaron polo castelo políticos, intelectuais e científicos protagonistas da historia. A mostra estará disponible no Castelo de Soutomaior ata o 29 de febreiro. En Vilagarcía podedes visitar tamén esta fin de semana a mostra Saudarte. Esta mostra artística, promovida pola Fundación Galega contra o Narcotráfico, busca que a mocidade empregue o seu tempo de lecer en actividades saudables e creativas, afastándose así do mundo das drogas. No proxecto implícase este ano estudantes dos 6 centros que imparten a ESO en Vilagarcía. A exposición podedela visitar no Auditorio Vilagarcián ata o 11 de xaneiro. E pasamos a música e o facemos cun concerto que se celebrará mañá na Sala Carma de Pontevedra. Skirl e Flava Bowl subiránse mañá ao escenario da Sala Carma. Skirl é unha banda de rock fundada en Pontevedra no 2011. O seu estilo basease especialmente na música grunge e stoner dos 90. Flava Bowl, pola súa banda, presenta un rock mesturado con toques funk e latino. O concerto é mañá ás 10 na Sala Carma. Despedimos a senda cultural con música e o facemos coa Gala de Ilusionismo de Pontevedra Galician Magic Fest. Tras o éxito de público das edicións anteriores, o domingo chega ao Auditorio Sede da Fundación de Pontevedra o Galician Magic Fest. Na Gala Internacional de Ilusionismo estarán os mellores magos do mundo que deixarán a todos coa boca aberta. E todas as actuacións estarán baixo a dirección artística do ilusionista Pedro Volta. A cita é o domingo ás 6:30 da tarde. E antes de rematar a senda cultural, quero facer mención a 2 eventos desta fin de semana. Por unha banda de reproducción que terá lugar mañá en Marín da película Coco. E por outro, concerto que dará tamén mañá a banda Circus en Redondela. E até aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres, pero atentón non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.